Servicarne! Explotadores! Cada vez traballamos máis, cobramos menos, explotannos máis, ríense máis de nós e iso ten que parar xa, automáticamente. Digo, o Louro ten que tomar unha decisión, porque é unha vergonza cunha empresa tan grande que recibe tantas axudas por todos os lados, que siga tendo explotación e contratando cooperativas que en vez de ver os dereitos dos traballadores están nos explotando. E nós somos rapaces xóvenes entre 23 e 40 anos que cando cheguemos a dentro de 5 anos non podemos con nós, o sea, non valemos pa nada. E a Seguridade Social nin Servicarne nos vai a dar un futuro día de mañá. Cada día producimos máis, cada día nos exprimen máis, cada día nos apretan máis, cada día nos exigen máis e cada día cobramos menos. Protestamos, preguntamos, non hai explicacións, non hai transparencia, non hai información. A contestación é isto é o que hai, se non te gusta a porta está aí. Somos sobre aproximadamente 150 traballadores no despiece e temos aproximadamente sobre 40 personas de baixa. No mismo sitio todo día facendo o mismo traballo. Cando rompemos, pois nada, ven o siguiente compañero que ven de baixa e nos temos que marchar de baixa, así perdendo o mes de traballo. Solo percibimos unha prestación pola Seguridade Social que ven sendo o 60% da base de cotización, que estamos cotizando por debaixo do que deberíamos, que son 850 euros. Estamos así, cobraríamos sobre en torno aos 500 euros, que de aí ainda temos que pagar o autónomo, que neste país lamentablemente hai que pagar 264 euros de autónomo. Solo de da zona do traballo, xa 4, o seu pronóstico de lesión de hombro, de codo, a única solución dicenlle que é operación. Os seguros, a mutua, forzan a que collas a alta, dicenche que non poden facer nada, que isto non ten solución. Nos que facemos? Volves para aí, explotado, queimado, nas pas baixas non xas pagan, dicenche que tens que operarte. Onde vamos así? O jefe de equipo comentou ya varios compañeiros de que había moitas mulleres traballando que non podían tampouco pagar as baixas de maternidade porque eran demasiadas. Tamén debo entender que varios que teñen que coller solo homes porque as mulleres danlle moitos problemas. Dixo que no plazo dun ano que quería sacar as mulleres todas da sección. Sancións por non ir un sábado, sancións por negarte a quedar a velar horas, sancións por protestar, por non querer facer un posto de demasiado esforzo, demais cousas, infinitas, vamos, sancións infinitas. Se un traballador non é capaz de exercer o seu traballo, o máis normal é que cando entre a traballar unha persona nova é que un encargado lle explica a función que ten que facer. O que non poden facer é ter un traballador xa exprimido a tope e poñerlle unha persona nova ao lado e diga, explícalle ti. Bueno, fai 4 ou 5 anos variaronlle o sistema de cobro a esta xente toda. Pasaron de cobrar o que se pactaba no convenio a cobrar por produción. Quitaronlle o tempo de descanso que era cobrado, pasou a cargo deles. Reducironlle tempos de descanso. Subironlle a velocidade da cadena. Estamos falando que a plantilla traballaba a 550, foi o máximo que se puxo a cadena, e esta xente agora eu teño a visto a 780, 780 por hora. Polo cual conlleva isto de que nun grupo de 100 e pouco de personas é habitual que haya 30 ou 40 de baixa. Eles, como son autónomos, poden invitalos a un día a semana non vir ou facerlle xornadas de 5 horas, como de hecho están facendo agora. Despois, as aberracións que se fan co personal aí é terrible. Non respetarlle baixas por accidente, non lle fan un solo parte por accidente, as condicións en riesgo da empresa non existen, incluso si por calquer chorrada, como é contestarlle a un encargado ou chegar un minuto tarde a un descanso, son sancionados con cantidades de diñeiro que poden chegar hasta 600 euros o mes, pero evidentemente que non é suspensión de empleo e sueldo. Eles siguen igual traballando e ao final de mes lle quitan o diñeiro. Vale, e iso entre outras cousas que lle fan, como de variarlle os horarios cando lle dá a real gana, nunca teñen un sistema de horarios e uns anos os convenios non admitían máis que o 35% da plantilla. Pero ahora mismo os firmantes
do convenio, as comisións é UGT. Admite, non marca ningún número de autónomos que pode ter unha plantilla. Isto se supón a última volta de torca da patronal en canto á explotación laboral, a reforma laboral xa se ve as consecuencias que trae, e isto non deixa de ser máis de eso, como decía antes, un sistema de explotación xa salvase. A diferencia entre isto e os campos de algodón alá na América Profunda, pois é simplemente que aquí non usa un látigo físico, pero usan de látigo, pois eso, a desregulación total de todo canto dereito teñen estes traballadores e traballadoras. Aquí esta xente non ten horario, non ten salario, e encima, bueno, a empresa permite o uso de pecharse en banda, non falar con eles, ignóranos totalmente e teñenos así a intemperie, como se fosen eso, o nome da empresa concesionaria é Servicarne, e efectivamente creemos que é un nome bastante acaído, porque o que fan é servir carne humana neste caso, para explotala e para aproveitarse deles. Entón, bueno, nos como sindicato estamos dando apoio a estes compañeros, que ademais eles viñeron a falar con nós e solicitando o noso apoio, como non podía ser de outra maneira, a CIGA neste caso, bueno, todo o que faga falta terános sempre a súa disposición.